Un estudante universitario de Vilagarcía foi vítima dunha estafa inmobiliaria na que tivo que pagar unha fianza de máis de 650 euros como reserva para acabar quedándose en nada, nin cartos nin piso. As presas á hora de conseguir unha vivenda fan que este sexa só un dos moitos casos de estudantes vítimas deste tipo de calotes. A desesperación á hora de atopar piso lévanos moitas veces a cometer imprudencias á hora de alugar un, dende fiarnos de imaxes que parecen reais pero son creadas con intelixencia artificial, ata creer na palabra dun descoñecido e aboar a fianza sen tan sequera ver o piso. Díxenlle, mira, eu non podo permitirme ir a Madrid, gastar todo o dineiro, loitar con outras 15 persoas da visita e irme de Madrid sen ningún piso. Así que pode haber algún método de que eu pague unha reserva e xa me quedo con el e logo vou visitar, aunque sea a fianza. E me dixo, sí, claro, a bona fianza e xa estaría. O lunes vas a visitalo, de repente cheguei a Madrid e non tiña onde dormir, claro. Moitas veces caemos na trampa ata realizando un pequeno labor de investigación, falando co suposto caseiro por chamada, comprobando o seu nome e o seu número de DNI ou incluso constatando que esa dirección existe. Primeiro observei certos detalles como hacia que lado daban as ventanas, entonces desde a aplicación de Google Earth podía visitar virtualmente a calle e decía, bueno, sí, ese piso está aí bien situado, o portal é certo, e falando co mesmo señor, me falou do barrio, me decía, pois o barrio é así, aí está a calle, aí este local. Todo era moi real, as identidades que me había dado pois parecía que existían, mesmo o DNI do, en teoría, propietario do piso tamén existía. Para evitar este tipo de estafas, os profesionais inmobiliarios reiteran que a opción máis fiable é sempre ver o piso en persoa ou a través de alguén de confianza e comprobar que existe. Cando veñen inquilinos de fora, da comunidade, sobre todo, o que aconsellamos é que polo menos un dos inquilinos que veña, faga un viaxe, e veña aquí a confirmar que existe a inmobiliaria, que existe o piso, que está todo ok, ou se ten algún familiar ou alguén de confianza del que poida, lógicamente, verificar todo.